Pois un ano máis en Tiña. Ala vai o San Martiño. Imos ver os mellores momentos. Iso foi un bo. Mira, canta xente. Nas capillas tamén sei que cargaban os burros. Oye, por aí. Mira que polvo, mira que polvo. Os monicreques. Estiva mollado. Déjalle bien. Choveulle por dentro. Aí estades aí. Por veredes, estou aquí cos veciños e veciñas de Teo e temos que dicirvos unha cousa, que estamos felices, encantados desta última edición, para min, posiblemente a mellor da historia, unha feira cabalar que leva desde 1557. Facendo unha reflexión de todo, creo que esta feira cabalar debe ser nomeada de interese turístico. Pois nada, ata o ano que ven e queremos dicirvos que teñades moita saúde, moita forza e que non vos esquezades desta gran festa e feira cabalar. Ata o ano que ven! Hasta o ano que ven! Mira, mira, mira esta, o polviño aí.